Días, son Lili, encóntrome na entrada do Pazo dos Deportes. Esta xente toda está entrando á súa inauguración. Imos entrándonos tamén. Hola, estamos aquí cunha das participantes na inauguración do Pazo dos Deportes. Que che parece este Pazo dos Deportes? Pues está muy bien, es muy nuevo y las instalaciones son muy actuales, los vestuarios están bien, la pista es un poco resbaladiza, pero está bien. Vamos a facer un xogo. Poderíasme decir cinco diferencias entre o Pazo dos Deportes e o antigo pabillón? Pues el pabellón antiguo tenía goteras, la pista estaba muy estropeada y esta está nueva, está guay el parqué. Los vestuarios antes eran más grandes, pero estos son más modernos. La iluminación, hay mucha, o sea, mucha más luz y puede entrar más gente a las gradas. Hola, que lle parece o Pazo dos Deportes? Pois me parece unha cousa moi importante, porque o que tiñamos o era este, pois todavía nos dá máis importancia, porque ten moita máis capacidade e mellorías que a xente que acude aquí o vai a notar. É unha cousa que necesitaba unha renovación e pois con isto poñémonos ao día totalmente. Que lle parece o Pazo dos Deportes? Está muy bien, está precioso. Poderíanos decir algún defecto que teña? No me ha dado tiempo todavía en fijarme en los defectos. Todo lo que veo está muy bien. E algo que lle guste? Lo que me gusta, pues todo, todo. Está comparado al que estaba antes, está precioso. Que che parece o novo Pazo dos Deportes? Bueno, a mí me parece, bueno, aparte de que hacía muchísima falta un Palacio de Deportes nuevo, bueno, me parece espectacular, ¿eh? Es de una cabida, bueno, para mogollón de gente, tiene mogollón de espacio, el otro era súper reducido, está muy bien diseñado, vamos, yo estoy encantada. Nós tamén. Podíasnos decir cinco diferencias entre o Pazo dos Deportes e o antigo pabellón? Bueno, primero lo que es pista, lo que es la pista, que no tiene nada que ver con la otra, lo que es gradas, que tiene mucha más capacidad, después todo lo que son almacenes, vestuarios, nada que ver con el otro, claro. Como te sintes por inaugurar o Pazo dos Deportes? Nerviosa? Mira, yo estoy emocionadísima, aparte que van a bailar a mis chicas, que también están muy nerviosas. Yo estoy encantada, estoy como nerviosa hoy. Pois como vemos, hoxe hasta están nerviosas as monitoras. Sí, yo por ellas también, ¿no? Porque ellas están muy nerviosas. Pero bueno, yo estoy más bien emocionada, porque hacía mucha falta un Palacio de Deportes nuevo en Arteixo, ¿eh? Sí, que facía. Mucha, mucha, la verdad es que sí. Ímonos colar nos vestuarios a ver como están estas instalacións. Hola. Que vos parece o Pazo dos Deportes? Pues una instalación muy moderna, multifuncional y que da cabida a un montón de deportes y de posibilidades. Maravillosa. Poderíadesme decir cinco diferencias entre o Pazo dos Deportes e o pabillón antigo? Bueno, la primera para mí es luminosidad, ¿no? Es un espacio abierto que estás haciendo deporte y estás en el entorno. Puedes ver el cielo, puedes ver el sol, si lo hay, la lluvia, y eso es muy gratificante a la hora de hacer deporte. Otro apunte importante para mí es el acceso a las gradas, la posibilidad de que los deportistas y el público puedan acceder y bajar desde la pista es magnífico para realizar un montón de eventos. Son las dos posibilidades que me ocurren. Y luego también el acceso de las escaleras de emergencia y la posibilidad del entorno, que es mucho más agradable y bonito. Sí. Hola, estamos aquí con a alcaldesa de Arteixo, Pilar Souto. Que lle parece o Pazo dos Deportes? A min paréceme que é unha instalación absolutamente maravillosa, pero apetéceme máis saber o que pensas ti. Pois a min isto, comparado co outro pabellón que houbo, é impresionante, moitísimo máis grande, moita máis iluminación, pa min é inmellorable. Pois eso é importante para min, que a vos os guste e que podamos disfrutalo todos. Eu penso que ademais toda a xente opina máis ou menos igual. Bueno, pois daquela é un obxectivo cumplido. Agora disfrutalo todos. Estamos aquí con o presidente da Diputación da Coruña. Vamos a facer unhas preguntiñas. Que lle parece o Pazo dos Deportes? É unha maravilla. Dos que eu conozco da provincia, quizás seña o máis bonito, porque é moi diáfano, é moi amplio e ten un diseño moi bonito. Creo que é unha boa instalación. Vamos aquí a facer unha proba, vamos a intentar que meta canasta. Atrévese a meter aí unha canastiña? Atrévome a tirala. A Bueno, metela malo será. si cadra. Malo será. A ver. Como hai que facer? Metela aí? Sí. Ui. Bueno, ao menos intentouno. Unha vez rematada a inauguración do Pazo dos Deportes, solo falto eu por meter canasta. Hasta outra.